A escritora, no poema que na edición definitiva de Cantares leva o número 24, compón, o primeiro verso é queridiña dos meus ollos, unha carta de un mozo galego que está lonxe, para alén do mar, cumprindo obrigas militares españolas, é dicer, o servizo militar, o chamado no 19 servicio al rei, e escrévelle a súa moza. Con toda a probabilidade, este mozo aprendeu a escrever no propio cuartel ou servizo militar, que daquela ocupaba anos, e que despoboaba de brazos para traballar o campo galego, un dos graves problemas da nosa economía e socioloxía no século XIX. Escrévelle a súa moza, Rosiña. Demostra este poema a enorme versatilidade da nosa autora no travestismo, entre aspas, no manexo de recursos procedimentais, é dicer, retóricos, estéticos, moi variados, segundo a pel da personaxe correspondente. Aquí este poema respira ou destila por todos os poros popularismo, verosemellanza ou verosimilitude do personaxe que o fai, que está naturalmente cargado de morriñas, está cargado de saudades. E aí, no final do poema, dille: Rosiña, dame un consolo para este dolor que eu sinto. Ai, que os recordos me matan. Ai, que acabarán comigo. Di si inda me queres moito. Mándamo a decir pretiño. Dime si garda o pano que che din por San Benito, que o merquei na quinta feira por 12 cartos e pico. Dime tamén si deprendes pola cartilla de Cristus a ler como me ofreceches para ler os meus escritos. Estamos nun analfabetismo con sobrecarga feminina, con plus feminino amplísimo. Ben, este exemplo e moitísimos máis, como lembraba o compañero Eduardo Maragoto, que poderíamos aducir até un estudo completísimo como fixeron preclaros especialistas, estudiosos da historia da obra de Rosalía de Castro, como don Ricardo Carballo Calero, demostran até que ponto foi vital a dedicación da nosa escritora de Rosalía de Castro na restauración da lingua. Eu teño que lembrar a nefasta práctica que, por mor de institucións académicas, e non teño máis remedio que citar o Instituto da Lingua Galega neste caso, non para ben, senón para mal, funcionou Verbo da Literatura Galega. Coñezo mestres, mestras, profesores e profesoras, amplísimo número, que chegaron á conclusión, grazas a esta práctica nefasta de ensino da lingua e da literatura, que chegaron a desvalorizar completamente a literatura galega anterior a 1972, ano en que se fundou este instituto. E por que era isto así? Por que se facía? Porque se ia inoculando, metendo a idea de que os nosos escritores e escritoras non sabían escrever. Efectivamente, non coñecían a sapiencia que os sabios laboratoristas da lingua pois tiveron a ben compor no seu día. E non só isto é radicalmente falso, senón, como digo, altamente pernicioso. Rosalía de Castro é unha mestra da lingua galega e proclamo isto ore rotundo, se o me permite o amigo Vitorino Pérez Prieto, o latín, que sempre eleva moito a expresión. E claro, éo porque ela bebe directamente de toda a desprezada cultura popular galega, literatura que formaba parte de un patrimonio riquísimo acumulado tantos e tantos anos de oralidade forzosa, eleva toda esa riqueza á escrita e incorpóralle a súa propia intervención autorial,
cunha vontade de estilo clarísima e cunha recuperación semántica, sintáctica do máis musical, do máis fondo, da entraña máis fonda da lingua. Hai castelanismos para os lexicógrafos, lexicólogos e amantes da detección fiscal ou amantes do Código Penal, que os hai na lingüística tamén, como non. Hai castelanismos na lingua rosalía, sí, claro, non na lingua de Rosalía, na lingua galega do tempo de Rosalía, obviamente. Entón ela escolle, practica unha funcionalidade. Ás veces hai castelanismos que se explican por razón de medida, inclusive por razón de rima, pero non son desleixo dela. É unha lingua en construción que pasou até os nosos días e que aínda está nesa crise, entendendo crise etimolóxicamente tamén, pois que aínda está nese período de formación, de elaboración e de cura de castelanismos. Ben, as feiras, os compañeiros e compañeiras que me precederon no uso da palabra xa abundaron nesta evidencia que temos máis unha vez que relembrar, porque as evidencias tantas e tantas veces son as máis difíceis de exteriorizar, as máis difíceis de demostrar. Fomos unha nación desde moi cedo, históricamente. Fomos un sistema institucionalizado que funcionou perfeitamente en galego. E aí ese sistema institucionalizado galego, nacional, tiña un código perfeitamente en galego. Cando o sistema xebrou, o código resentiuse. Non hai outra. Non é que a lingua deixase de ser escrita por casualidade, nem moito menos. E entón, quero lembrar moi brevemente que Rosalía de Castro non só defende acesamente a lingua galega, senón que por primeira vez e de forma moi clara e directa descreve o agresor, descreve o ofensor. E isto non se fixera con esta contundencia antes de 1863. Entón, por iso di, con tal todo o que me atrevín a cantar neste humilde libro para decir unha vez siquera, cantares, e aunque sea torpemente, os que sin razón nin conocemento algún nos desprezan, que a nosa terra é digna de alabanzas, e que a nosa lingua non é aquela que bastardean e champurran torpemente nas máis ilustradísimas provincias cunha risa de mofa, que a decir verdade, por máis que esta sea dura, demostra a ignorancia máis crasa e a máis imperdoable injusticia que pode facer unha provincia, outra provincia irmán, por probe que esta sea. 17 anos máis tarde, no ensaio que precede a Follas Novas, a súa magna obra, ela achega tamén outra interesantísima noción a respecto do uso literario da lingua galega e do que denominaríamos hoxe o leitor modelo ou a falta del, a carencia del. E con toda elocuencia tamén nos ilustra. Creerán algúns que porque, como digo, tentei falar das cousas que se poden chamar humildes é porque me explico na nosa lengua. Non é por eso. As multitudes dos nosos campos tardarán en ler estes versos, escritos a causa deles, pero só en certo modo para eles. O que quixen foi falar unha vez máis das cousas da nosa terra na nosa lengua e pagar en certo modo o aprecio e cariño que os cantares gallegos despertaron algúns entusiastas. Remata este parágrafo con esa reivindicación tan clara que todas e todos lembramos. Non era cousa de chamar as xentes á guerra e desertar da bandeira que eu mesma había levantado. Pois ben, aquí temos todo un manancial, toda unha canteira aínda valiosísima de aprendizado da lingua, de fraseoloxía, de xebreza no bon sentido do termo. Para reincidir, estando completamente de acordo nas palabras do amigo Vitorino Pérez Prieto, eu na ilustre concorrencia que observo xa ao completo desde aquí, pois observo
como digo, que non nos acompaña, infelizmente, ningún representante da xerarquía católica con capacidade decisoria. Se fose así, eu interpelaríao directamente e solicitaríalle con toda a enerxía que a institución, a Igrexa Católica na súa xerarquía, que ten capacidade para facelo, non tanto a Asamblea Eclesial, a Asamblea de Cristiáns, se prestase a combater as denominacións pagás e a restaurar a xenuidade cristiá dos tempos en que a nosa nación foi cristianizada con máis ou con menos profundidade, porque non se nos oculta que hoxe naturalmente mantéñense aínda ritos e costumes precristiáns. Ben, entre a morte, que foi mencionado tamén, entre o martirio de Prisciliano e a morte aquí, a moi pouca distancia onde nos encontramos, da grande Rosalía de Castro, que curioso, median exactamente 1500 anos. 1500 anos xustos. 385, 1885. Eu non vou chamar mártir a Rosalía, si a Prisciliano. O martirio foi ela, a si propia, quen andou polas beiras desta nomenclatura. Hai poemas que o demostran claramente. O que si, entón, vou lembrar a calor dela e de todo o que nos amosa e tamén todo o que nos amostra e tamén todo o que nos ensina, o que si vou lembrar a esa calor é un axioma de Humboldt no seu día, que continúa sendo un axioma lingüístico clarísimo. Lingua é uso da lingua. Non hai máis lerias, non hai máis reviravoltas. Lingua é uso de lingua. Nin armonía, nen cordialidade, nen baballocadas. Lingua é uso da lingua. Se nós, coas feiras, nos esmeramos por írmolas introducindo e popularizando como outro moito léxico, sempre acompañado este esforzo da necesaria restauración semántica, na que eu teimo e insisto moitísimo, pois daquela, efectivamente, estaremos en condicións de apontármonos a unha pedagogía precisa e necesaria que dista moito aínda de ter conseguido os seus obxectivos. Por tanto, felicito, como digo, esta campaña e oxalá que vea os seus froitos da forma máis ampla posible. E idesme permitir, para concluir, que as palabras miñas derradeiras non señan miñas. A miña vai ser a voz, nada máis, pero quero finalizar cun poema dos meus preferidísimos, ainda que os meus preferidísimos son Lexión, son moitos, mas, en fin, de Varia, do terceiro libro de Follas Novas, Varia, que contén, se queredes reparar nela, unha ensinanza final, un paradoxo final, que ten toda a absoluta actualidade para estes tempos que estamos a viver. Di así: xigantescos olmos, mirtos que brancas flores ostentan, unhas con cogollos inda, outras que o vento esfollea, buxos que xa contan siglos e que xuntos verdeguean formando de rama e troncos valos que naide atravesa, e nos que moi descansadas fan o seu niño as culebras. Loureiros, irmáns dos buxos, pola altura e a nacenza, pois arraigaron a un tempo no máis profundo da terra. Limoeiros e laranxos que o verde musgo sombrean e olidos parcen de azare con que a xente se recrea. Eternos bosques en donde sombrío misterio reina, onde só os paxaros cruzan polas tristes alamedas, onde ao marmular as fontes un coidara que se queixan e onde o mesmo sol do estío melancónico penetra. E en medio desta espesura e desta hermosa tristeza, nunha casa inda máis triste se de fachada soberba, ali ven que ten o niño a nai de todas as meivas.
casa con portas de cedro, en cada ventana reixa, cociña como a de monxes, silencio como a da igrexa, criados que non dan fala, cans que morden como feras. Alí a viron, negra e fraca, como unha gata famenta, no máis san e máis florido da hermosa terra gallega. E estes mals que nos aflixen din que todos veñen dela. Mais sucede nesta vida que os que ten culpa na levan.